Hola. ¿Araceli? No. Natalia Fernández. Así tengo. Mira, ¿y qué tenemos? Gente que llama, gente que viene. 9:20. Soy yo, Marta, mira. Este para... Por exemplo, dende o 2014, para non irnos aos inicios do servicio de domicilio, dende o 2014 ata o 2018, que os últimos datos que temos, incrementouse en 3.000 viaxes durante todo o ano e as consignas sobre unhas 300. A verdade é que estamos moi contentos, é un dos nosos buques insignia, non? Nos costou moito traballo montalo, foron varias reorganizaciones, pero a xente estaba moi contenta. Tanto xente maior, como xente nova, xente que accede polas redes sociales, xente que accede desde o mercado, a verdade é que estamos moi contentos. Rondamos, dependendo do día, entre 40 e 80 pedidos. 80 suelen ser sábados e xoves, que son os días máis fortes, os días que ven máis xente ao mercado. Un día normal, 40, 45. A ver, os sábados e os xoves estamos a niveles máximos, sí, estamos barallando, pues facer o mellor uns pequenos cambios, incluso ampliar o radio, que son 15 kilómetros, e ampliar tamén o servicio a domicilio con outra furgoneta. Pero bueno, estamos aí facendo números, porque xa sabes, hai que ver todas as posibilidades.